Pois eu son Sandra Suárez, son a propietaria dun pequeno obrador no municipio de San Sadurniño, na parroquia de Santa Mariña do Monte, un pequeno obrador onde elaboramos galletas de nata de produción ecolóxica. Os inicios de Maruxa de Nata viñeron dado por unha ilusión que tiñamos de recuperar esta propiedade familiar, de instalar nela algo tamén que nos producira a paixón, que nos apaixonara, e xurdeu a idea de elaborar aquí estas ricas galletas de nata. A idea era facer algo moi sinxelo, con uns ingredientes que foran representativos das recetas tradicionais de Galicia de toda a vida, e que mellor que unhas galletas de nata nesta propiedade, que además foi unha propiedade, unha explotación gandeira, toda a vida meus abuelos, meus tíos abuelos. As Maruxas de Nata nacen no ano 2010, trasladanse aquí a San Sadurniño no ano 2016, pero xa no momento do seu nacimento nacen como produto ecolóxico, porque iso xa foi unha das premisas fundamentais sobre as que pivotou este proxecto. O traballar en ecolóxico é a única forma de garantizar que realmente se poden levar a cabo os proxectos no rural, que sexan sostibles, que sexan duradeiros e que teñan unha continuidade no tempo e que non señan simplemente flashes, ou proxectos burbulla para acadar ou gañar cartos nun determinado momento, senón que ten que ser un proxecto sostible, evidentemente desde o punto de vista económico, pero para nós temos moi claro que ten que ser tamén sostible desde o punto de vista medioambiental. Eu penso que iso é algo do que estamos moi concienciados na actualidade, que cada vez máis o consumo ecolóxico está tirando para arriba, precisamente porque cada vez hai máis información dos beneficios do consumo ecolóxico frente aos prexuicios ou perxuicios do consumo de outro tipo de sistemas de producción. Creo que é moi importante contar co selo de ecolóxico por varias cuestións. Primeiro, porque é unha forma de non confundir aos consumidores para que saiban o que están consumindo. Que o que están consumindo leva unha trazabilidade dende o seu inicio, dende o nacemento das materias primas, que lle vai a garantir que ese produto ten todas as cualidades e as circunstancias e as características que a legislación en ecolóxico exixe. O único que queremos é poder seguir con este camiño, poderlle dar continuidade a este proxecto, dende logo seguir aprendendo, porque sí que o facemos, estamos nunha formación continua e todo o que podamos mellorar, por suposto que o faremos, pero sempre darlle prioridade aos nosos obxectivos fundamentales, que son recuperar a tradición, manter a calidade e poñer en valor o noso entorno rural.